A investigación é unha peza clave na loita contra o cancro, pero tamén unha das que precisa máis recursos. Para poder apoiala, a Asociación Española contra o Cancro celebra cada ano unha xornada de cuestación. Es una actividad de recaudación de fondos súper importante y en esta ocasión el lema de la campaña es aumentar la supervivencia al 70% de cara al 2030 y para eso estamos aquí, para unirnos todos contra el cáncer. En Pontevedra, 900 voluntarios e 23 mesas petitorias encargáronse de levala adiante. O obxectivo está claro, conseguir a maior cantidade posible de fondos para apoiar a investigación. Pidiendo donativos y concienciando de la necesidad de invertir en investigación, ¿no?, para mejorar diagnósticos y tratamientos. Al final, pues eso es lo importante para luchar contra esta enfermedad. Una de cada tres mujeres y uno de cada dos hombres tendrá cáncer, ¿no?, a lo largo de su vida. De ahí la importancia de no solo actuar en prevención, sino de invertir en investigación y desarrollar cada vez tratamientos mejores. Outra parte dos fondos que se consigan axudan á asociación a seguir adiante coas súas actividades gratuitas dirixidas a apoiar a pacientes e o seu entorno, porque o cancro é unha enfermidade que golpea forte e da que nos facemos conscientes cando o fai preto. 5 ou 6 años, por aí, sería con dos casos que tuve de dos familiares cercanos que fallecieron de cáncer, ¿no? Además con muy jóvenes, con 38 y 40 años. Entonces ahí entro en contacto con la asociación, haciéndome socio simplemente. Máis tarde tocoulle vivir a enfermidade en primeira persoa. No 2016 foi diagnosticado de cancro de próstata. Xa curado deste, un ano máis tarde localizáronlle un cancro neuroendocrino do que segue a tratarse. Hoxe José Luis insiste na importancia da investigación. Concretamente este cáncer mío hace, digamos, 40 años sería mortal, ¿no? Yo creo que hay mucha gente que no conoce realmente. Está ahí la Asociación contra el Cáncer, sí, hace y tal, pero no conoce realmente cómo funciona la asociación. No hay problema en que alguien que quiera ir allí, hay voluntarios que están fijos allí, aparte del personal que está trabajando en la delegación, que puede enseñarle lo que se hace y a lo que se dedica realmente. Dende a Asociación Española contra o Cancro recordan que en España hai un diagnóstico desta enfermidade cada 2 minutos. Calcúlase ademais que para 2030 haberá máis de 330.000 casos novos, datos que só a investigación pode chegar a mudar.